O presidente do PPDG escolleu a Vila Nollesa para estrear un novo formato de acto nesta precampaña, co que pretende achegarse máis á rúa e á xente de a pé. Na Alameda é acompañado polo alcalde da localidade, Santiago Freire, e demais membros do partido a nivel local. Alberto Núñez Feijóo tivo tempo de charlar con varios veciños e recoller de primeira man as súas impresións e valoracións. Tampouco faltou o café. Na súa intervención aos medios destacou que esa será precisamente un dos seus principais propósitos nesta campaña, seguir escoitando a xente. No que realmente disfruto, no que realmente aprendo, non é só oindo a xente, senón escoitando a xente. E agora vamos a intentar, durante estes días, seguir escoitando a xente, como fixemos estes anos, e se é posible, incluso con máis intensidade e máis proximidade. Tamén se referiu á necesidade de preservar a Galicia do bloqueo que vive a política española. A nós nos gusta Galicia como é, nos interesa que Galicia siga unida, nos interesa que a política en Galicia poda haber distintos puntos de vista, pero non unha fractura social. De momento conseguimos que Galicia siga unida e o obxectivo é que siga unida para os próximos 4 anos. Me parece que isto é moi importante. A xeira deste tipo de encontros de Núñez Feijóo coa cidadanía continuará nas próximas semanas por diversas localidades galegas.